E ollo a estes veciños que nos chamaron porque están tremendo por non toparse cunha manda de cans, polo menos 8, que traban neles e tamén os animais. Bueno, que mirado que lle pasou a María Xosé, pasou llantonte. Ela di que viu a 7 ou 8 cans ir directamente correndo cara a ela, as carreiras que non lle deu tempo a escapar, que estaba completamente acurralada, sen saída, mentras pedía auxilio. E o dono dos cans, que é o propio tío de María Xosé, di ela que a estaba mirando e ríndose. Nin 48 horas pasaron. Noitiñas 9, viña a recoller a meu fillo aí a casa de miña nai que vive aquí abaixo. E vin por aquí, salíronme todos nunha tanda de arrinconaronme aquí nesta esquina e puxéronse todos aquí así. Eran 6, 7 que ela estaba ali no medio da verdura e a propietaria rese de min. Eu a pedir socorro e chamar ao 112 a falar con eles, auxilio, auxilio. Saliu unha veciña daqui que me mirou, a Fátima, a correr, a axudarme, a botar os cans. Vostede foi quen socorreu a Antonta María Xosé. Sí, escuitei berrar, os cans ladrando, moito, ladrando. Soltanos o que veñe, abaixo. Hai 4 anos viñamos dun enterro, unha comadre miña e unha señora que viu aí, que as pernas están gravadas, que non sei se miraste. Eu socorrín a esa señora. Tamén, daquela tamén socorreu aquela veciña. Sí, señora. Que é con que se corresponden estas imaxes que estamos a ver desas agresións e que 4 anos despois aínda conserva esas cicatrices nas pernas. Coitada, non quedou ben. Tede non sufriu nas súas carnes o ataque dos cans, pero sí que lle matou 2 ovellas. Sí, 2 ovellas e atacoume a comprei despois 2 máis e ainda me volveu a atacar. Xiano, vostede sai camiñar cun pau. Sí, claro, tengo que levar un pau sempre porque senón podo me atacar e non tengo que defenderme. Que despois por atrás estánse rindo dos demais ainda. Rindo das vítimas dos seus animais. Dos seus animais. Chegou despois cando estaba aquí o 112 e ele estaba no campo a rirse. Poderíamos falar con vostedes? Son os propietarios dos cans, verdade? Nada, simplemente para contar coa súa versión, porque somos da Televisión de Galicia, estamos a facer unha reportaxe dos animais. Agradezolle que nos atenda. Esa veciña que estamos agora con ela, que sufriu un ataque dos seus cans. Esa é a miña sobrinha, metemos aquí problemas polas herencias e por cousas, vale? E outros ataques anteriores? Que ataques? Porque fálanos de un ataque de hai 4 anos, temos esas imaxes dunha muller que se chama, creo que Carmen. Entrou adentro da nave e o perro dentro da nave mordeulle, vale? Se a señora non viñera aquí non pasaba nada, vale? E que ocorre cando, por exemplo, tamén se ten registrados dignos ataques a animais, que creo que mataron 2 ovellas hai uns anos tamén os seus cans? Ai, non sei, Deus, non sei nada. Eso non lle consta. Non. Outro día escaparon 2 pequenos que estaban aí e os cans non fan nada, son pequenos, es que sencillo, son do tamaño de gato daqui. Unha manda duns 6, 7, 8 cans que a xente que pasa por aquí ten que pasar con paus para que non se boten a eles. Iso é mentira. Todo iso é mentira. É mentira. O acorralamento da veciña Antonte, da que nos estaba a atender agora, acorralada polos seus cans aí. Non, iso non é certo. Non é certo. E o candel anda na calle todos os días. Tenos a Borrecaudo, é seguro para nós ver eses animais? É seguro para nós ver eses animais? Son pequenos todos, pero que ahora mesmo teño presa, que marcha a arreglar unha avería. Como me decía que se os podíamos ver? Sí, pero ahora mesmo teño presa, porque teño que estar a arreglar unha avería. De que se en 30 segundos se nos chega. Teño presa, que teño que marchar ahora mesmo. Nós queremos unha solución que se acabe isto. El que viva na súa casa e nós na nosa. Deixenos tranquilos.